O campo da Lomba en Bealo é un dos poucos que quedan con chan de terra. Esta circunstancia limita moito o seu uso, especialmente para certas disciplinas como o fútbol gaélico, cun equipo no club da parroquia. A pesar do acordo plenario aprobado en abril para a renovación integral do campo, o BNG denuncia que nada se ten feito ata o momento. Entre os acordos que recollía esa moción, pois estaban un que era instar a Deputación da Coruña para que para que se comprometese a financiar o proxecto para transformar este campo, que, como podedes ver, está de terra, pois nun campo de herba. Consideramos esta cuestión importante, non só porque aquí é onde xoga o Club Deportivo Galicia Bealo, e entón, se isto fose un campo de herba, melloraría considerablemente o terreo onde teñen que disputar os seus partidos, senón tamén que consideramos moi importante porque en Boiro, dende fai agora xa 3 temporadas, contamos cun equipo de fútbol gaélico. Tería que xogar aquí, que pasa? Que como por normativa o fútbol gaélico non se poden disputar en campos de terra, teñen que ser de herba, pois véanse na circunstancia de que non poden ni siquiera xogar no seu propio campo. Os nacionalistas veñen de rexistrar unha iniciativa para instar o Goberno a presentar a solicitude ante a Deputación da Coruña que comprometeu o seu apoio para financiar esta actuación. O primeiro paso para conseguir un apoio da Diputación, un apoio económico para o financiamento destas melloras, é sen duda que se meta por rexistro de Diputación. Non se pode facer, é unha tramitación complicada, todo o que significa o financiamento tería que finalmente pasar tamén pola aprobación do Pleno de Diputación e precisase facer unha serie de trámites e documentación que a única maneira de que se podan iniciar é que se meta por rexistro da Deputación esa solicitude de axuda que foi aprobada, ademais, como decíamos anteriormente, por unanimidade no Pleno. Entón, bueno, viñemos ata aquí para comprobar cales son as condicións, vemos que hai moita necesidade e agardamos que se poda dar ese apoio que desde o Bloque Nacionalista Galego no Concello e co compromiso tamén do Bloque na Deputación, pois se apoiará sempre cando toda esa documentación e esos trámites nos cheguen á Deputación, como ben decíamos antes, desde o momento que se aprobou xa hai máis de 5 meses no Pleno. Ademais de dotalo de herba, o BNG reclama outras melloras como a renovación das gradas e dos bancos que mesmo poden supoñer un risco para os xogadores.